Boa, que foi eso? É un paxaro. É un avión! É un avión. No, é un home bala, chaval. Bueno, hasta aquí me trouxo o legado de Tibu, gracias a Joana Franco, que gracias, joder, moitas gracias Joana Franco, gracias por acordarte de min, a verdade é que desde que me nominaches eu acordome moito de ti e bueno, máis que me vou acordar o que me meta aí dentro, sabes? Bueno, o primeiro nominado vai ser o señor P, Pablo Estilleiro Hermida, que dixo que non sabía de que iba o xogo e agora xa vai a saber. O segundo nominado é un galego que vive en Madrid. E como é do Fútbol Club Barcelona vai non ter moi fácil, porque se pode bañar en Neptuno, podese bañar en Cibeles, que agora está moi de moda. Esteban Rodríguez, aí vai, bondi. O terceiro é Getas Castiñeiras. Por qué? Non o sei, eso me preguntei cando me nominaron e mira, aquí estou. Getas, a mollarse, xa sabedes, tenes 48 horas para mollarvos e se non, a pagar unha mariscada. Que eu vos lo agradecerei. Aí vai o mi bala. Non sei se está tan clara que... Bueno, isto facémoslo de noite, pero temos permiso para facelo, non é por nada.